dos soños. El podía dibuixar os soños, pero unha cousa, cuidado, podía dibuixar os soños e eses soños, vedes que pasaba despois? Se podían cumplir estes soños. Claro, os de Balsance deronlle un pouco que o miolo e pensaron, claro, se alguén soña algo positivo, algo de boa sorte, este home escribe o soño, que pasaría? Se iba a cumplir, e toda a mala sorte fuxiría do povo. Entón, que fixeron? Meterono no concello. Vos sabedes, claro, que chegaron ali, que fixeron un concurso de oposición, vos controlares e tal, e que meterono a traballar no concello. E puxerono debuxante de soños. Pero ninguén soñaba nada bo. Todo o mundo soñaba cousas negativas. E que pasaba Murphy? Murphy estaba ali no seu despacho, e que pasaba todo o día? Que? Dormindo. Como dormía Murphy? A ver, todos dormindo. Porque ninguén soñaba nada chulo, ninguén soñaba nada positivo, ninguén soñaba nada de boa sorte. Tiñan mala sorte soñando, non? Tiñan mala sorte soñando. Iban soñando un soño moi chulo e ao final, algo de mala sorte. Que sorte de despertar, bum. Que mala sorte ao final. Ata que un día, Fortunato, os acordades Fortunato? Fortunato quen era? Os acordades? O que peor suerte tiña de todo o pueblo. O que peor sorte tiña todo o pueblo, que metera aquel gol, non? Os acordades? Pois Fortunato un día soñou unha cousa moi chula. Sabes que soñou? Queres que diga? Sí. Pois meteu o gol, que metía un gol tremendo contra os de Monchance no último segundo, que entraba por a escuadra e que gañaba o partido. Fui a comentarlle o debuxante de soños aquel soño que tiba ele. El foi a buscar que tiña que facer, que ingredientes tiña que ter para poder cumprirse aquel soño. E dixolle que tiña que ter uns ingredientes máxicos para facer as pinturas. Non sabedes que se manchacan as cores, podes ter unhas pinturas especiais. E eran unhas cousas un tanto noxentas, que eu pregunto aos de novo se podemos decir. Temos permiso? Pensé, pasaste.